elevar esa comisión de festas? Bueno, o primeiro é dicir que nós establecemos uns mínimos de base, é dicir, que evidentemente que a festa ten que cumplir todos os requisitos legais establecidos e despois xa algúns condicionantes que temos xa aprendidos de experiencia de outros anos, como por exemplo baños portátiles, como por exemplo adaptar os horarios para non molestar a vecinanza e despois a valoración que faga o tribunal, que está composto por min como presidente, como teniente alcalde, pero realmente a valoración vai a facer persoal funcionario. Persoal funcionario que, a parte xurídica, aporta o secretario da corporación, a parte de seguridade, un funcionario de Policía Local e outro de Protección Civil, e despois a parte artística e cultural, un funcionario do Departamento de Cultura e outro funcionario da Escola de Música. O sea que os presentarán como un programa, entendo, non? Presentan como un programa... Nese programa, pois, teño aquí basicamente as bases que nós publicamos nas nosas redes sociais en formato de bando da alcaldía, pois, basicamente, por resumir un pouquinho, poderán valorarse a calidade artística das agrupacións musicais, a organización de actividades de carácter lúdico para as familias, a animación polas rúas da localidade, a organización... Bueno, pero se tendes dúbida ao final, Daniel, e hai dous candidatos que quedan aí moi pegadiños, de verdade recomendamos moitísimo a fantasía de facer unha operación comisión como a que fixemos aquí, porque poñeros a cantar, a bailar, a enredar, é divertido cando menos, Pois non estaría mal, pero sabes que pasa? Que se nos botan os prazos en riba. Date conta que as festas están previstas para o fin de semana do 5, 6 e 7 de xuño, porque o patrón do barrio é o 11 de xuño, entón, aquel que resulte gañador da organización, pois, ten que ainda contratar as orquestas, os grupos, as charangas, etc. Entón, pois, vamos a ter que deixarlle bastante tempo para poder levar a cabo este traballo. E a idea que é facer isto cada ano ou a comisión elexida xa será así os vindeiros anos? Como tedes pensado? Mira, como xa te dixen, o ano pasado xa se fixo porque houve dúas ofertas, o que pasa que, bueno, digamos que foi unha experiencia piloto, tamén nos reunimos, pero moi basicamente porque, bueno, non había color, o ano pasado era unha proposta que xa non era discutible, entón, bueno, este ano decidimos, ante o interese que nos transmitiron varios colectivos, decidimos, pois, darlle seguridade xurídica ao asunto. Isto, si hai varios candidatos, ten que repetirse ano tras ano. Non é un capricho político, sino que é unha necesidade legal e xurídica. Daniel, se queredes dar seguridade xurídica, tendeslle que dar tamén método de impugnación, quer dicir, a mí se me desvotades, tendesme que dar a posibilidade de que poida impugnado. Está Maximina Margarita Perfecta. De verdad. Eso non o resolve o teniente alcalde, sino que o resolve o secretario da corporación. Mira, pasando yo marrón a outro, moi ben, Daniel. Ao mellor, con tanta impugnación, igual pasan as festas e non hai candidato. Non, hai da bondo. A transparencia está posible. A transparencia é posible e é algo que se prevé, evidentemente, si se dá un caso, como que dices tú, que hai dous programas moi parecidos e que pode haber discrepancias mesmo no seo da propia comisión de valoración, pois haberá que darlle trámite de audiencia, como dice a propia lei de procedimento administrativo. Claro. Bueno, pois, Daniel, parabéns, primeiro de todo xa insisto polo feito de que a veciñanza estea tan implicada nos festexos, deben ser unha bomba, así que dicías que en xuño se celebran, non? Sí, que estades convidados e convidadas, por suposto. Pois non lo digas dúas veces que outra cousa non, pero festeiros somos un cacho. Moi importante, quero tamén facer unha puntualización, porque aí xa me toca como veciño nativo do barrio, o propio día do patrón é o 11 de xullo, é a festa máis bonita, que, por certo, é un requisito que lle poñemos os organizadores, o 11 de xullo, patrón do San Bernabé, ten que facerse unha festa na praza histórica do Casco Vello da Valentá. Daniel, sabes o que tiña que sumar moitos puntos? Ter un monologuista contratado para as festas. Aquí non perdemos oportunidade. Bueno, parabéns de novo, moita sorte nese proceso de selección, seguro que os finalistas serán os máis axeitados e que o festexo vai ser un pedazo de éxito. Aí estaremos para velo, vémonos en xuño logo. Veña.